Esta é unha das cociñas máis modernas que temos. Que busca a xente cando ven mercar unha cociña de leña? Pois, por un lado, que sea eficiente e, por outro lado, tamén, que sea bonita, que quede ben cos tempos modernos, que non desentone. Moitos se teñen modernizado as cociñas de leña, tamén coñecidas como económicas. Os vendedores din que se seguen mercando porque nunca pasaron de moda. Sí, cada vez máis, porque ao final tendemos sempre o ecolóxico e a cociña de leña nunca deixou de selo e vai no ser sempre. A cociña económica nunca se deixou de vender. É un artículo que véndese desde xaneiro a decembro. Ten unha vitrocerámica para utilizar como vitrocerámica de leña. Podemos utilizar a plancha da cociña con uso normal, unha pota de barro, unha pota grande para facer un cocido, os fornos perfectamente habilitados en acero inoxidable de un tamaño interesante para poder facer asados, todas teñen unha leñeira. Modernizaronse moitísimo, sobre todo o tema dos amarres, a placa tamén, é dicir, as placas antes eran máis de ferro, agora son o acero inoxidable, ou vitrocerámica tamén, ademais da eficiencia, é dicir, agora son moitísimo máis eficientes. Co cal aproveitamos moito máis a leña. Antes, con moita máis leña, facemos o que agora con moito menos. E iso é algo super importante. E cales son as súas vantaxes? Nos, con leña, quentamos a estancia onde estamos, quentamos a cociña para facer a comida, é unha opción que non é en todas as cociñas, pero a opción de facer a calefactora, co que podemos quentar os radiadores de toda a vivenda, é unha terceira, nun paso que é quentar a cociña, facemos 3 funcións na vivenda. Entón, por iso é un elemento que cumple moi ben e actualizouse de tal maneira que a día de hoxe é casi imprescindible en calquer casa do rural. Por suposto que bueno, ten todas as ventaxas, encima a nivel económico só leva leña, non consume gas, non consume enerxía. E teñen pouco mantemento, tan só hai que acordarse de retirarlles a cinza que se acumula. Prácticamente nulo. O único que hai que facerlle é limpiarlle a cinza cando este chea e pouco máis. Cada certo tempo podese limpiar a cheminea, pero bueno, como calquer outro aparello de combustión. Pero polo resto, mantela limpia como calquer outro electrodoméstico e nada máis. Ademais, o confort que dá ter o calorciño ese do lume, que sempre é super agradable na casa. Ademais, teñen algo de nostálxico cando lembramos esas comidas da avoa que facía na cociña de leña. Por exemplo, facer un asado, saben, pois é máis rico, os asados, os postres, acórdame cando tiñamos os meus abuelos e todo eso. O recordo que nos queda a todos están en xebre de cando unha cociña dos nosos abuelos, que todos tiñan cociña, porque antes era sí ou sí unha cociña. Son uns recordos de moita nostalgia ao lado na casa dos meus avós, na cociña de leña, preparando o caldiño, eses olores, sentarme detrás, ese calorciño, un recordo inigualable, que hoxe a verdade é que é unha maravilla, todo en familia, e a verdade é que me gustaría volver a esos recordos montando, eu, na miña casa, montando unha cociña dese tipo. E agora que baixan as temperaturas e chega o tempo frío, hai máis xente interesada en mercar as tradicionais cociñas de leña. E o que buscan nelas non só é a eficiencia enerxética, senón tamén un elemento estético e emocional no corazón da casa.